Ola, hoxe toca falar dos animais vertebrados chamados peixes. Estás preparado e preparada? Pois empezamos. Anfibios, aves, réptiles, peixes e mamíferos son todos animais vertebrados, é dicir, teñen columna vertebral. E na clase de hoxe centrarémonos nos peixes, que comen, como respiran, como se reproducen. Todos os peixes son animais acuáticos, mais hai uns que viven en augas doces e outros que pasan os seus días en augas salgadas. Recorda que hai augas doces en ríos, lagos, lagoas e que a auga salgada está principalmente en mares e océanos. Salmóns, esturións e anguías viven unha parte da súa vida en auga doce e outra en auga salgada. Imos coas características dos peixes. Teñen como extremidades as aletas, as cales lles permiten desplazarse en todas as direccións. A fecundación é externa. Os peixes liberan tanto os gametos femininos como os masculinos na auga e ao xuntarse prodúcese a fecundación. Son ovíparos, isto é, nacen de ovos, mais os peixes non incuban os seus ovos. Tras a fecundación, desenvólvense soíños ata eclosionar. Respiran a través de branquias. As branquias son uns órganos formados por unhas láminas moi finiñas colocadas a ambos os dous lados da cabeza que lles permiten recoller o oxíxeno da auga e expulsar o dióxido de carbono. Os peixes non poden regular a súa temperatura corporal e mantela estable e dependen así do ambiente no que vivan. Os peixes teñen dentes, mais a súa posición, forma e cantidade dependen do tipo de alimentación de cada especie. Case todos os peixes teñen un esqueleto óseo formado por espiñas. Nembargantes, as quenllas e as raias teñen un esqueleto formado por cartilaxe. Todos os peixes posúen escamas que se colocan en ringleiras e se solapan unhas a outras. Segundo como se alimentan, os peixes poden ser herbívoros,
son aqueles que se alimentan de plantas acuáticas e algas, como os muses. Os peixes carnívoros son aqueles que se alimentan doutros peixes, crustáceos, insectos, moluscos e dalgúns invertebrados. Son carnívoros o atún e as troitas. Os omnívoros aliméntanse de vegetais e doutros animais, como as carpas. Hai que falar agora da protección dos peixes. Os peixes forman parte da alimentación dos seres humanos e hai establecidas unhas medidas para protexelos. Estas medidas son: cando se recollen? Segundo a especie, os peixes non se poden capturar nalgunhas épocas, sobre todo cando están na fase do desove. Onde se recollen? Unha mesma especie pode ser recollida nunha parte do ano nun lugar e en diferente sitio noutra tempada. De que tamaño? Todas as especies teñen establecidas unhas tallas mínimas para ser recollidas. De non cumprir co tamaño, deben devolverse ao mar. Todas estas medidas buscan preservar as especies para que non desaparezan, mantendo así a biodiversidade nos nosos ríos, mares, océanos, tan necesaria para o correcto equilibrio de todos os ecosistemas. Ata aquí a clase de hoxe na que falamos dos animais vertebrados do grupo dos peixes. E agora, tócache. Investiga. Todos os peixes teñen vexiga natatoria. Saberías dicirme o que é e para que serve? A vexiga natatoria é unha bolsa con paredes flexibles que os peixes poden encher cunha cantidade variable de gases. Úsanna para controlar a profundidade na que están en cada momento, sen que sexa preciso que naden continuamente para manterse nunha posición fixa. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en proferacelis.com. Graciñas.